Curioso e retranqueiro o aviso dunha comunidade de veciños de Santiago. Fartos dos ruídos e das festas dos universitarios, decidiron poñer un aviso no edificio de que agora, en plena época de exames, están valorando ser eles os que fagan ruído con obras, co aspirador, con karaokes ou mesmo un concurso de portazos. Vinganza pedagóxica, chámanlle. Vinganza pedagóxica ou dito de outro xeito, ollo por ollo, dente por dente. Que tal lles parecería? Teñen razón, pero eles tamén foron adolescentes. Carguen eles contra nós agora. Eu, ao final, tampouco merezco porque uns veciños fagan ruido que empecen todos. Tomar represalias no es siempre la mejor acción a la hora de combatir este tipo de actitudes. Tienen razón, pero a ver, también hay que entender que hay tiempo para todo. Sí que sería unha venganza, en certo modo, porque sí que é certo que ás veces algún xoves, ao principio do curso, un pouco de ruido de máis sí que se fai, pero, a ver, estaría feo. Home, eu creo que está mal, eu creo que deberían, cando hai o ruido, chamar a policía e arreglarlo no momento, non devolvelo na época de exámenes. Porque a verdade é que estamos nunha época que é moi agobiante. Precisamente onde máis doe, en época de exames, e como máis doe, cun aspirado intensivo, cun trade, cun concurso de karaoke veciñal con éxitos dos 80 ou movendo mobles. Todo isto recolleu o aviso que unha comunidade de veciños colgou no seu edificio da zona do Ensanche Compostelán. Foi nun, pero comprobamos, podería ser en calquera. Un escándalo, hai de todo, hai de todo. Fai falta a música para divertirse ou para escoitala mentres que estudian, pero para a música para todo piso. A mí non me fai falta que me poñan a música, porque a veces estou leio da cabeza. Ben o de riba, ou ben o do lado, ou de baixo, sempre hai algún. Por la noite é complicado dormir. El 6... Sí, hai bastante follón. Os que fomos estudantes é entendible, pero bueno, sí que é certo que tamén hai que ter un poquinho de respeto. O aviso tirou de retranca para alertalos, tamén para convidalos a que eviten xa a vinganza viral cun cambio de actitude. Xulguen vostedes mesmos. Hai quen non parece estar nada convencido. Me da bastante igual porque en total duermo como una piedra, así que pueden hacer lo que quieran, vaya. Pero non facemos tanto ruido, realmente. Saben o que hai. Non está ben, pero ter un pouco de comprensión entre as dúas partes e intentar non levarse mal. Chegar a un acordo entre todos. Non só somos nosos estudiantes os que damos problemas. Convencidos, sí, do que lles faría máis dano. Taladro. O taladro, obras aí. A ver, el taladro sempre... que che taladren. Pois tomen nota ou non uns e outros e obren en consecuencia dun conflito de convivencia que se cadra e moito mellor tomalo con humor.